Hola María, ¿Qué tenemos tal, aquí una Marina? selección muy amplia de libros, como siempre que hacemos una selección muy completiña, para todos los gustos, todas las Bueno, edades, intentamos un poco, pero bueno. un poco de todo. Y sobre todo para ver si ainda llegamos para ponerlo en la Carta dos Reyes, ¿no? Ainda estamos Efectivamente, a a ver si estamos tiempo, a que tiempo no nos ainda. podemos. Y si ya tenemos un libro puesto, seguro que podemos poner cualquiera de El estos, otro. ¿eh? Para que nos traigan más dun, tampoco ten por qué ser un. Son muy Bueno, generosos y o a lo mejor además. pedimos un, se también traen otros, Otros, bueno, depende, pero también se mientras. equivocan las veces, As eso ve nunca. sí, porque son moitas as cartas que teñen que ler e moitos os agasallos que teñen que levar. Pero bueno, vamos Pues facer mira, así outra selección para os a Reixes. selección de hoxe comeza pois ca reedición que acaba de sacar a Editorial Galaxia dos tres álbumes da guerra que tiña Castelao, Milicianos, Atila en Galicia e Galicia Mártir, que fixeron, sabedes que cada un é dun tamaño, porque o que fixeron foi unha edición facsímil, estes eran os formatos orixinais de cando se publicaron por primeira vez, entón eles respetaron ese tamaño e fixeron así o formato. Vale, pues esto sería para adultos, o Sí, primeiro una vamos a falar cos boa. adultos, Pues así por esta adultos, banda xa os, empezamos cos adultos. puxemos así un pouco por separado, entón por este lado temos iso, Ademais, é un temos... agasallo diferente, porque aínda que hai texto, Son as imaxes, láminas, non, realmente son láminas as láminas, con un pe de, un pequeno un pe texto. de lámina nada máis. Temos a primeira parte da biografía de María Xosé Queizán, que se titula Vivir o galope. Temos esta de moda últimamente, hai varias xa traducións de Estefan, a ver, como era, A que ver, ti no, xa dixeches un día, sí, Estefan, a impaciencia do corazón, é coñecido, non hai vale. problema, momentos estelares da humanidade, Dale, saíron varias sí, que presentamos hai eso, pouco, por eso digo. eran momentos desde un punto de vista moi persoal, Sí. de que facemos unha historia deses momentos. Efectivamente. Temos o bichero, humor O tamén, humor que non que non falte, falte. efectivamente. Temos os seis poemas galegos, unha edición que acaba de salir tamén facsímil, de Federico García Lorca. Que ademais todos sabemos que escribiu en galego, Sí, pero eses seis coñecemos moi poemas. poucos dos seis poemas, coñecemos Sí, o de o de que chove. Chove Santiago, a noite oscura, non? Bueno, temos máis poesía de Estevo Creus, O lugar que non hai. Despois María Eiras ten As nosas letras de muller a muller, que é unha cousa, bueno, eu diría que un pouco especial. Temos estas láminas que se titulan Mulleres galegas, que, Para sabes, coleccionar, incluso son... para enmarcar, Sí, ¿no? é que realmente, sabes, Sofía Casanova, Rosalía de Castro, bueno, mulleres Vale, galegas, tamén atribúese. é algo diferente para Sí, pode ser regalar. simplemente o libro. Hai, ahora mismo, a verdade é que están publicando edicións ilustradas tanto de clásicos como de libros ahora actuais que son preciosas, en concreto estes dous que traemos son dous exemplos, dous moitos que hai da Illa de Tesouro ou das Sonatas de Valle Inclán, que son edicións, aparte de moi cuidadas, moi ilustradas, para Claro, agasallo, é que perfecta. temos que diferenciarnos, xa o dixemos moitas veces, do libro electrónico. O libro Sí. electrónico é letra a De letra, momento non é entón, capaz non. de plasmar a ilustración É como de telo papel, non? entre as Sí, sí, mans, sí, sí. non? De poder, Sí, as sonatas de as Valle no, Inclán. sonatas de Valle Inclán, ademais, unha edición moi bonita. Ahora nosa cámara Sabela vai coller máis detalles destes dous libros que son verdadeiramente unha xoia. Que agora E así, pasamos. para os máis pequenos, temos desde recetas de cociña, recetas pequerrechas, Ajá. temos a ciencia, tamén a ciencia do día a día, que son preguntas pequenas e respostas pequenas para Bueno, eu curiosidades creo que isto así tamén nos básicas. ven ben aos Algo, maiores, esto por ¿eh? asegurar que hai moitas cousas Si que hai moi seguramente ni siquiera nos nos sabemos. coñecemos, Como... ¿verdad? Sí. Os rapaces que sempre preguntan todo, Sí. pois xa polo menos, pois mira, lei e xa Sí, sabes a resposta. algo. Facemos dúas cousas. Primeiro, danse conta, len, e segundo, contestan eles Aprender, mesmos a efectivamente. súa pregunta. Os contos da Boa Pepa son varios contos curtos de Francisco Fernández Naval, tamén para pequenos. Se nos pasou este Santiago para Ah, picheleiros, que que ten es pinta de ser unha guía verdad. Lonely Planet, pero en Sí. realidade son ilustracións De detalles de da detalles de cidade de Santiago, de zonas de Santiago. Santiago. Gran libro de avións e aeroportos, destos hai varios. É o típico libro, sabes, que abres, que ten pop-up, que ten solapas para levantar, que ten para tirar, que se moven. Dos que lle gusta aos rapaces tomar con moita calma, non? Pois hai de avións, hai de barcos, hai sobre o espacio.
El aeropuerto es para viajar, sí. Ratiño Pérez. ¡Ay, o Ratiño casas, Pérez! Ese también trae un libro y trae a Casiña do Rato a Casiña Pérez también. Do Ratoncino. Personajes para xogar. Temos a Colmea, temos un libro, o bestiario científico de Anxos Nogueirosa, que levou o primeiro premio María Victoria Moreno de Literatura Juvenil, que me parece moi interesante, ese rematei de lelo hai pouco, e é, ademais, original. Así que eu creo que temos un pouco... E tamén con unha edición de... moi cuidada e moi bonita. Porque, como é un bestiario, aí intercalase a propia historia con páxinas dese bestiario científico, e que non podo contar moito. Non contes para que ese que lea, hai que lelo. Despois a Colmea, que xa vimos tamén... Sí, hai a Colmea, o Formigueiro e a Árbore. O mundo dos animais que tanto lle gustan aos nenos. Bueno, pois creo que está completinha, temos un pouco de todo. Incluso algunhas cousas para nenos tamén podemos recomendar aos adultos. Pois, xa ben, non se olviden na Carta dos Reixes de pedir un libro. Entre eles, algún destos, porque son verdaderamente interesantes e moi bonitos.